Damos comezo a sesión plenaria extraordinaria. O primeiro e único punto da orde do día a aprobación se procede da participación do Concello de Lousame no POS-19 plan único cos concellos. Ben, outro día na comisión de seguimento viñeron as obras, que deron os proxectos a disposición e que nos quixo ver e que ir a ver. Están os informes, supoño que xa os teñen, teñen toda a información no seu poder. Non sei que aquí a carpeta como está aquí. Estos? Non, aquí nos ten. Sí, eso que mencionamos a Bébera, sí. A cantidade total son 548.084,35, cunha diferencia do ano pasado de casi 80.000 euros, 78.931,51 euros menos que o ano pasado no inicio. Ainda esperemos que ao longo do ano isto se corrixe, porque senón creo que o digo, manifesto na Diputación, manifesto en todos os sitios, que para mí o significado de existencia de Diputación é axudar aos concellos pequenos, que temos un montón de necesidades e menos recursos e menos persoal. Entonces, necesitamos unha discriminación positiva, non unha discriminación negativa. Inda que estes os parámetros polos que se reparte sean iguales para todos, pois igual a dispersión, como é o caso de Lousame e outros concellos, e o que costa o coste efectivo dos servizos, que a veces é moito máis que casi sempre que nas grandes poboacións, se teñan en conta no futuro, incluso para introducir algún indicador máis na fórmula de reparto. E paso a decir as obras que, os informes, non sei se queren preguntar algo sobre os informes de intervención, aforo neto, endeudamento, o que supón, a parte de préstamo que se nos dá aos concellos para que pode influir en estabilidade, que pode influir, de feito influir, pero que pode causar algún que outro perjuicio a hora de regra de gasto e da estabilidade orzamentaria do ano no que se aplique. Este ano que temos fora o 2019, que imos ter que contratar o anterior, porque ainda que se contratase ahora a fin de ano, cando se finaliza e cando pasa a repercutir neses parámetros no orzamento, e tamén intentaríamos contratar o seguinte, hai que fiar moi fino e a veces é imposible non incumplir con eses parámetros. Que nos gustaría que os recursos se nos desen os concellos sin ser vía préstamo, e que nos afectara, porque sempre somos os concellos que temos que pagar estas consecuencias. De todas as normas, sempre vamos a parte peor e somos que temos que dar atención directa aos cidadáns. Vamos a definir punto por cada obra. Pavimentación do vial en Camboño e Arxellas. O ano pasado se fixo dende o límite do Concello do Son ata a igrexa, e agora vai dende a igrexa ata o cruce de Arxellas. A pavimentación do vial en Cés, aí tamén se iniciara dentro do Concello a primeira parte, dende Cés a subida a Furime a segunda, e agora se optou por esa parte intermedia para darlle continuidade e ir na planificación posterior que se vai continuando ata chegar a Furime. Entre na mesma... Sí, son tres. E pavimentación de viais no interior de Fernande. En Fernande tamén se empezou na carretera xeral, a que une con a Reixón, e vai salir a Diputación un primeiro tramo. Agora se vai a cometer xa está en vías de contratación, que no préstamo do ano pasado, o segundo tramo ata a Ponte, e tamén o ramal que vai hacia os Cotoriños, ese xa tamén se vai a adxudicar. Pensamos que se iba a resolver onte porque financiada polo Concello e pola Diputación ese ramal, pero onte non foi a comisión, co cal supoño que resolverán, van a resolver ese anelo porque nós temos toda a documentación enviada fai tempo, non sei por que o retraso, xa onte o reclamei.
E aquí metemos unha parte máis, que no interior, onde está moi deteriorado, imos a facer retirar algúns cubertos ali, porque non pasa unha ambulancia, iso fará o Concello por medios propios, e despois dentro deste plan, a pavimentación do vial en hormigón, un pequeno trozo que permitirá aos veciños circular, ou que entre o coche de bombeiros, ou que pode sair unha ambulancia. Iso en Fernando? Sí. En Fernando temos, o sea, estamos facendo unha programación para ir pouco a pouco en cada núcleo facendo. E hai obras municipais, colaboración municipal en obras de outras administracións, e tamén cos recursos que nos corresponden aos concellos da Diputación, o grupo de goberno opta por incluir esta obra. Total 179.570,30. Despois está no outro proxecto, pavimentación vial, en Béxeres, tamén para empezar con unha programación. Esta será a primeira parte, para ir con esa carretera ata na parroquia de Lesende, no que é a vía de tipo 3, a principal, facendo tramos en aglomerado. Esta se fixera un ensanche nesa parte, está moi deteriorado o firme, e é pola que se ten pensado empezar a actuar. Camiño da Silva a Seoane é un camiño que está totalmente destrozado e que se fan actuacións que tampouco, bueno, tenemos que correxilas antes porque non se respeta deixar as conetas como estaban, etcétera, etcétera, e discurre agua e destroza todavía máis. É un camiño secundario, pero necesario para servizos dos propietarios desas vías, para acudir aos depósitos de auga, etcétera, etcétera. E o camiño que vai ao Club de Xubilados, dentro da cartera da Diputación, onde se está actuando agora mesmo en Aldea Grande. Pavimentación, accesos a Vilar de Reconco. O Concello vai a hormigonar un espazo público no que utilizan de viradero todos os vehículos grandes que van intentar acceder á aldea, como ambulancias, etcétera. E ese acceso e os dous pequenos accesos que hai ao núcleo, xa se, por parte do Concello, se aglomerara todo o núcleo, quedan solamente esas dúas partes que comunican ao principal, e se irían incluídos nesta, unha pequena actuación, pero iría incluído neste proxecto, 150.039,68 estas catro. E logo, os complementarios, que se dividen en dous, que logo sempre teñen que sufrir unha pequena modificación, a veces a alza e a veces a baixa. Pavimentación, camiños de Filgueira, xa dixen cales eran, o que entra por xunta a escola e baixa hacia a fonte. O Concello fará o que está en hormigón, que sube hacia o interior da aldea desde a fonte, e ao mesmo tempo se colocarán os tubos do saneamento para conectar co colector que están agora de xunta facendo. Porque a Filgueira, onde quero se faga o saneamento en todo ese eixido, o tramo xeral e a depuradora, que é o máis costoso, hai que conectar, e sabemos que no rural as conexións por distintos desniveis do terreo son dificultosas. Se farán eses dous espazos, máis o que sube na primeira entrada, que vai hacia aquel espazo de monte que é municipal, para que nos situemos. E a subida tamén que vai hacia o Seixido a primeira e hacia Cés, pero que vai por o interior da Filgueira. Tamén se fará ese acceso. E nos quedará despois hacia a parte superior e as casas que están na parte máis chan, pero que tamén xa se van a poder conectar. Ao mesmo tempo que se fai esa outra acceso a Filgueira, tamén se colocarán os tubos para o saneamento. E os viais de Xestoso no interior, se fixeran nunha primeira parte o aglomerado en mitad de Xestoso, e ora se fai a segunda. E no outro proxecto vai a pavimentación de Ser e a Estrada de Padrón, por 83.540,67. Estas son as obras que incluímos. E vai, despois a cantidad que se podía destinar, había unha parte dun destes plans, o sea, dentro deste plan, unha das partes, que había que incluir gasto pago de apoiadores, pero como consta nos informes, a 30 de xuño non hai nada que, o sea, non son debemos a proveedores. As 4 facturas que constan, que
xa verían no informe que constan nesa relación, son que por unha outra razón non se poden, están aprobadas, pero non se poden pagar porque as persoas non unhas, non sei por que razón, en concreto a última, non quero nomear a última da relación, se lle requiriu en varias ocasións e non aportou, e os outros por non deben, outros deles tampouco, e o primeiro non debe poseer esa documentación e non se lle pode facer efectivo o pago. Non digo así para non nomear a terceiros ahora mesmo. Alguna cousa que comentar? O único recalcar o que fixemos outras veces cando se trata destes plans, que non habernos chamados para consensuar as obras, todas as obras son precisas, non pode dicirnos porque en 10 días non se pode facer un proxecto. Entonces, considero que bueno, todas as obras son necesarias, nos vamos a aprobar o plan, por suposto, pero, bueno, recalcarlle nada máis que eso. Vale, eu verdad que me levantei con boa vontade e todo, non me gustaría que fuese feito este comentario, non por nada, vos que te digo, pero que me vai obrigar... Non é a primeira vez que me falo. Non é a primeira vez que falo. Deixeme contestar. Para que eu tamén lle digo. Como dixo eso, obrígame a contestar, de verdade que non me gustaría dicir en privado e non en público. Non, me pode dicir en público sin problema ningún. Cando sale publicado no BOC, todos empezamos a traballar. E antes convocamos unha comisión de seguimento a que poñía obras de C9, era o único punto. E non ten que facer proxectos, simplemente facer aportacións e decir a nós, ao noso grupo, nos interesa que se incluya esta obra e esta obra. E o noso grupo diría, pois nós temos memorias ou proxectos de facer esta obra e esta obra. E entre todos, pois habría que quitar unhas e meter outras. Nesa comisión que lle dixemos? Nesa comisión que lle parecían ben as que propoñía o grupo de goberno. E que máis? E que votaba de menos obras de saneamento, que están incluídas. E nada máis. E que máis? Sí. A ver, dígame, que é que máis? Dixenlle que había que coller e mirar de poñer a red tanto o de televisión como o de internet, tratar de solucionar o problema que hai ao largo do Concello. Ustedes saben que eso dixemos yo nesa comisión. Ten razón, compartimos o interés. E saben os veciños, de feito me comentaron, porque aquí chegou, lle dixen de que era competencia algúns deses termos e nas parroquias as que está fallando. Competencia do alcalde sempre. De tratar de solucionar os problemas. Eu fai. Deixeme explicar, señor. Non interrompo, por favor, que eu non lle vou interrompir cando non lle interrompín, de feito. Se non lle molesta. Gracias. Ben, dende o primeiro momento, o goberno e esta persoa que está falando, a alcaldesa, están interesadas por eses temas, en todas as parroquias, e fai xestións para ele. Agora están reforzando en varios sitios, están feitas as marcas na vía de internet, pero non en todos a vez. Están empezando, de feito, eu sabía que iban a facelo, pero non sabía que empezaran. Me comentan os veciños esta semana que estaban as marcas no chan para reforzar o que é o servicio de internet en algunhas zonas. A mí me gustaría que fora en todas. Estivemos traballando para que na zona de Furime, en algunha aldea que é a máis dificultosa, unha das aldeas, estiveron técnicos ali de varias empresas distintas mirando cal sería a maneira de poder recibir señal a algunha casa que non recibe. E ao final hubo que facelo con unha aportación municipal, porque non nos garantizaban que un remisor que estábamos dispostos a colocar, que xa houve no seu momento, se retirou porque non era efectivo, pero poniendo outro máis moderno, non nos garantiza que sexa efectivo. Entón, se puxo un dispositivo nesa vivenda e que é na que non nos recibe dese lugar. E vale para un solo televisor. E a partir de aí, se quere algún máis, pois terá que facelo o usuario, pero polo menos darle servicio a unha televisión. Internet sí que teñen. E temos outras zonas, en outros lugares, que tamén teñen problema, e miraremos, pero non consideramos que son elementos que non son para as obras do POS, que son para ir sufragando, ir analizando e conseguilo con a Xunta e o Concello, na parte que corresponde a medios, vale? E neso estamos. E se mellorou en outras zonas, e despois hai un problema con fenómenos. Hai unha zona na parroquia de Talla que ten, e en parte xa o que vou dicir aquí, repetidos fallos ese remisor. Mandamos a empresa
que vai a mirar, comproba a empresa, e hai un informe escrito que dei de traer o día da Comisión de Seguimento que expliquei, e non tiña aquí o informe, pero está por escrito para remitir a Fenosa, no que vi que os fallos dese remisor se deben ás subidas e baixadas acusadísimas da potencia da luz, da enerxía eléctrica. Que hai un transformador ao lado, que fai un ruido raro, e estando ali, que foi cando me chamaron, 310, desde 178, entón se bloquea, e máis, corre o risco con unha subida desas, de queimarse. Entón, a xente cree que non hai señal, chegan ali, comproban, e funciona perfectamente, e o problema do suministro eléctrico. Fenosa vai ser coñecedora e esperemos que a principios já non actúen eso para que eso xa non sea a causa, porque había contradiccións nos técnicos. Eu tamén dende o Concello se contacta con técnicos que van ás vivendas e algúns xa nos decían, non, que a señal é boa, pero non sei que sucede, me volven a chamar na casa ao día seguinte e non se recibe, pero volvo a ir 2 horas despois, entonces, eso xa nos facía dubidar, pero non sei se a empresa que iba a mirarlo non lle tiñamos por que decir, ela que nos ten que decir a nos cal é a situación. E o que nos emitiu por escrito, que yo pedí, porque de palabra eu non podo ir a Fenosa nin a ninguna entidade, nin a ningún sitio serio, se non hai un informe escrito, lle pedimos o informe por escrito. Eu enviou. Chegou o día que hubo aquí a Comisión de Seguimento e Control, a semana pasada. E seguiremos facendo todo o posible dentro do Concello. Pero non é unha actuación para poder facer o proxecto ten que dicir os técnicos cal ten que ser, non o podemos traer neste plan. E con saneamento seguiremos facendo, xa cada vez, todos os anos hai inclusións e pequenas actuacións por parte nosa e por parte de algún que outro plan. De feito, estamos agora mesmo tramitando e estudiando, porque nos din que nas zonas de Figueroa e incluso noutra máis potente que hai que cambiar, que temos que poñer bombeos, están mirando onde, como e onde ubicalo, para que en Figueroa instalar un bombeo que aleve hacia a depuradora de Tallera, que ten a capacidade. E outras actuacións máis, a rematar a de Serbia a principio de ano, que falta instalar, non, falta a depuradora, e conectar, non falta máis que a depuradora, porque todo o que é o conector da parte da aldea hacia a depuradora está, e logo a conexión da outra parte de Serbia xa está feita, está a saída xunta a Marquesina e a traela a depuradora, solo eso. O sea, está o proxecto feito e está incluído no orzamento que vostedes xo veron. Votos a favor? Moitas grazas.